Suca, Juventude Unida Polo Carballiño, loita polas demandas dos estudiantes. A situación estudiantil din que tamén é moi complicada, Todos os estudantes de ESO, Bacharelato e Universidade están traballando por videoconferencias, en aulas virtuais, con moitos exercicios e tutorías Pero fan mención en especial a situación que viven os alumnos e alumnas de segundo de Bacharelato, que teñen unha preparación durísima para cumprir o reto de pasar a selectividade e sacar unha nota que lhes permita entrar na carreira que queren. Advirten que estes estudantes teñen unha ansiedade tremenda provocada por esa incertidume de non, non saber como se vai a desenvolver este fin de curso. Dende Suca propoñen diversas solucións logo de facer un estudo entre as distintas opinións de estudantes de segundo de bacharelato. A primeira é retrasar a selectividade, retrasar esa BAU, pero non a podemos retrasar ata setembro, ata a mediados de agosto, incluso así, a selectividade ten que aplazarse como moito a finais de suño ou a principios de suño. E xa está, No podemos retrasar eso más, eh, no tienen que pagar los platos rotos y no tienen que estar todo verano estudiando para esa abajo No puede ser así. Eh, para eso tenemos soluciones, es decir, hay que reducir el temario. El temario de bacharelato es longuísimo, es amplísimo. Ya donde estamos en eh, casi abril, tienen materia de sobra para afrontar esa, esa, esa BAO. Entonces, mmm, puede ser recortar ese temario. Es una situación extraordinaria y creo que hay que resolverla de una manera extraordinaria. pode ser cortada ese ese esa materia. Hai un problema que pode ser que cada centro pe pezo de maneira, comeza de unha forma diferente. Por eso, en educación teñen que plantear pois pues, uns contidos mínimos e eh, cada centro adaptarse os contidos mínimos, pero non podemos dar todo o que o que viña no no primeiro currículum porque estamos como xa dicise en situación extraordinaria. E como tal hai que resolverlo de maneira extraordinaria. e hm mm, o currículum e aprazando dúas semanas esa abau, creo que podes resolver mmm, francamente ben. Outra solución pode ser, pois, dar máis opcións na abau. Sempre dan opción A e opción B, sabendo a dificultade de estudo nestes últimos meses, podes dar catro opcións, por exemplo. En definitiva, baráxense moitas opcións, eh, moita xente fala, pero eu dende aquí, dende Xuca, pido que non sexamos os estudantes, os que paguemos os pratos rotos deste